A posta en marcha desta unidade de atención psicolóxica supón un novo chanzo na forte aposta do Concello Pobrense pola atención á muller, que xa tiña incrementado ata 20 horas semanais estes servizos. Ata o momento viñan contando cun servizo de asesoramento psicolóxico dependente do Colexio Oficial de Psicólogos, que se destinaba únicamente a vítimas de violencia de xénero. Coa creación dunha unidade propia, esténdese o servizo a outras mulleres en situación de vulnerabilidade, sen necesidade de ter presentado denuncia. Entón, aí quedaban baleira a situación de moitas mulleres que en situacións dramáticas ou en procedimentos que se veían un pouco afectadas, como separacións, divorcios, procedimentos de garda e custodia dos fillos, necesitaban recuperar esas fortalezas para poder seguir adiante. Durante os 2 meses en que leva en marcha o servizo xa se prestou asistencia a unha decena de usuarias. Tamén o que se quere un pouco fomentar é o empoderamento destas mulleres que están moi danadas a nivel psicolóxico e favorecer, na medida no que se poida, pois facer grupos de autoestima grupais, non, para que elas pois aumenten, non, ese fortalecemento. Por outra banda, o Concello vende incrementar o servizo de madrugadores, que este curso prestarase tamén no Colexio Pilar Maestú Sierra. Que o servizo de madrugadores, ampliouse este ano, ata de agora funcionaba no Colexio Salustiano Rieiras e máis no Fernández Varela, o de Educación Infantil, e agora tamén é un servizo que se oferta no Colexio Pilar Maestú Sierra. É un servizo moi demandado, funciona desde 1 hora e media antes de que empecen os colexios